no título do meu relatorio é Valentín Paz Andrade con Pontevedra ao fondo. Dende que Pontevedra enviudou do mar, leva o río Peitos como unha nai leva un fillo. Con estas palabras, escritas en 1951 e tantas veces reproducidas, comenzaba o artigo de Valentín Castelao con Pontevedra ao fondo. Eu quero facer unha pequena homenaxe a este traballo que suliño o vencello que unía o Paz Andrade a Castelao, o seu grande mestre e amigo, e ao tempo, nun percorrido biográfico, collar posto na súa cidade natal, mostrar a presenza de Pontevedra na vida e na obra do noso autor. O 23 de abril de 1898, como xa sabedes, nacía no barrio do Socorro de Lérez, na parroquia que tiña a honra de dar nome a un dos ríos con máis feitizo de Galicia e de ser o arrabaldo de Pontevedra con maior tradición literaria. Fillo de Francisco Paz Cochón e de Matilde Andrade, foi o maior de 4 irmáns. Matilde, Carmen e Castora, que morreu moi nova, e sendo aínda un neno, aos 8 anos vai quedar orfo de nai. Nun ambiente de clase media, a cabalo entre a vida rural e urbana, e nunha familia con afeccións literarias e políticas, vai criarse Paz Andrade. O seu pai e o seu tío Manuel serán concelleiros de Pontevedra. Outro tío, o xornalista e laureado poeta Xoán Bautista Andrade, vivía na casa contigua e foi despertando nel o sortilexio das letras e a paixón por Galicia. Ademais, casara Xoán Bautista Andrade con Dolores Cimadevila, destinada en Lérez como mestra de primeiro ensino, así que coa tía Lola tivo a súa primeira escola. Logo virá a Pontevedra para facer os estudios primarios no Colexio Balmes e de segundo ensino no Instituto, que contaba naqueles anos cun profesorado notable. Nesta época, sendo aínda un rapaz, vai iniciarse no xornalismo da man do seu tío, que o convidou a colaborar no xornal pontevedrés La Correspondencia Gallega, onde firmou varias crónicas co pseudónimo El Duende de los Soportales, pero aínda antes colaborara noutro seminario, Alma Galaica, que só durou uns meses, pero que supuxo a súa iniciación profesional no mundo do xornalismo, un mundo que xa non abandonaría ata a súa morte. Precisamente, da man do seu tío, vai coñecer en 1916 alguén fundamental na súa trayectoria política vital, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, que daquela acababa de chegar destinado a Pontevedra como oficial de estatística, pero xa bo amigo de Xoán Bautista Andrade dende a súa primeira visita á nosa cidade no 1911. Dinos Paz Andrade, do primeiro encontro non gardo memoria, supoño que data de 1916, cando o artista se aveciñou en Pontevedra, que era aínda cidade pequena para home que comezaba a ser grande, mesmo se moitos aínda se non decataran. Paz Andrade describe así a Pontevedra daqueles anos. Cando Castelao chegou, a cidade vivía na fofa banalidade da época. Era un pequeno mundo de empregados públicos, eleitoreros mañosos, profesores e literatos deslumeados polo brillo do parlamentarismo ou polo cuché de blanco e negro. As parroquias da orla rural enchían ás veces de recendo campesiño os cativos folgos da vila. Tamén, nunha ou dúas tardes agostizas, as rúas formigueaban con xente de tourada. O resto do ano folgábase co desfile de cabaleiros baixo os soportais da ferrería, ou de 4 beatas a subir as escadas de San Francisco ou a costa de Santa María. Ben é certo que este cadro sírvelle para suliñar a importancia da chegada de Castelao á nosa cidade. Castelao foi quen enriqueceu as pedras xeadas. A súa escola non se abría somente naquel cuarto traseiro onde traballaba, con anchas vidreiras agarimadas polo sol do serán. Tiña a aula máis espaciosa na primeira plana do xornal. Mentres Castelao puido encendela día a día coa súa chama, Pontevedra converteuse en forza de novos valores galegos. En 1917, logo de certas dúbidas, decide estudar Dereito na Universidade de Santiago de Compostela. Nesta época, o movemento galeguista comezaba a gañar adeptos e en novembro do 19 participa na Segunda Asamblea Nacionalista Galega como orador. Pouco despois será nomeado presidente do Grupo Autonomista Galego de Estudantes, afín ás Irmandades da Fala, ao que tamén se incorporaron Ramón Ovella e Rafael Dieste, entre outros. Paz Andrade inicia entón a súa trayectoria política coa redacción dun manifesto de exaltación da terra como nacionalidade e chamada para unha acción colectiva que erguese a un destino mellor. Neses anos de universidade, xornalismo e acción política fará amizade con algúns dos que serán protagonistas de moitos feitos da nosa historia recente.
e, sobre todo, con Castelao, o seu segundo mestre, co que seguía intimando o verse case todos os sábados nos paseos que polas corbaceiras desta cidade daba con ele e co seu tío Xoán Bautista Andrade, e tamén nos faladoiros do Méndez Núñez e do Moderno. O Moderno, dirá, outra institución local que fica acochada na historia e que lle debeu a Castelao a súa querencia de seareiro famoso ás horas máis lucidoras. Fora instalado a principios de século á dereita e á esquerda nos baixos do máis labrado edificio da Praza de San Xosé. E o café, ademais dese titular moderno, era modernista. Todo alí tiña certo ar da época. E a seguir citas con tertulios habituais do moderno, todos nomes ben coñecidos na cidade. Rafael López de Haro, Leandro del Río Abade de San Benitiño, o doutor Barros San Román, José Carbonell Alsina, Manuel Cabanillas Álvarez, Dionisio Quintillán, e cando chegaron a Pontevedra, uníronse ao faladoiro Pedro Basanta, Álvaro Gil Varela e tamén Xoán Carballeira, Luciano del Río, ou os doutores Caamaño e Señoranse, entre outros. A praza de San Xosé, onde se situaba o moderno, tiña unha característica ben especial, a de ser invadida cada media hora polo tranvía. Renxían as rodas sobre as carrileiras, un fogueiro repenicaba a campaíña e, sen máis, o tranvía torcía cara a Marín, ciscando parafusos na calzada. Este tranvía será a inspiración dun irónico artigo que titula El tranvía de Marín e su literatura, que publicou no Diario de Pontevedra en 1920. Bueno, non se ve moi ben, esa é a páxina do diario onde aparece, do 20 de outubro de 1920, en el di: muchos ingenios han conseguido prosas, caricaturas y hasta versos para amenizar la pintoresca senectud del popular convoy. Pocas creaciones de la mente humana pueden, seguramente, vanagloriarse de haber proporcionado asunto a tan copiosa literatura como la que en torno a la vida y milagros del tranvía de Marín se han producido. Con el tranvía de Pontevedra a Marín podría ensayarse fácilmente un gran negocio editorial, sin más esfuerzo que coleccionar los artículos, crónicas, chistes, versos, dibujos y cantares que sobre tema tan poderosamente sugeridor se iban publicando. Esto, solo o con algunas de las gacetillas dando cuenta de descarrilamientos, averías, suspensiones temporales que casi diariamente aparecen en la prensa de Pontevedra, llenaría muy justamente un tomo en torno a las 300 páginas. En 1921, e recén licenciado en Dereito, vai vestir a toga por primeira vez na Audiencia de Pontevedra, exercendo a defensa nunha causa por homicidio. Tratábase da morte dun mariñeiro por outro, sucedida na praia de Raxó. Os dous tiñan máis de 16 anos e menos de 18. Un insultara a outro mentras tiraban con máis do cabo da rapeta. Saíran correndo e co coitelo do oficio dun, o outro resultou ferido. Morreu desangrado na area. Malia a súa inexperiencia, conseguiu que a súa tese de imprudencia temeraria fose admitida, dado que o homicidio non podía ser negado. Ese mesmo verán ten que saír para a fronte de África. Foi o ano do desastre de Anual e, aínda que xa tiña cumprido o servicio militar en Pontevedra, non se librou de ser chamado a filas. Logo de varias semanas, en diferentes puntos, chega a Tetuán, onde comenzará a escribir crónicas de guerra que serán publicadas no xornal El Noroeste de Coruña, pero que tamén serán reproducidas nun xornal desta cidade, El Progreso, dirixido daquela por Carbonell Alsina. Esta é unha páxina do 16 de decembro do 21, onde se publica un dos seus episodios de campaña. Desa época gárdase tamén unha carta do seu tío Xoán Bautista Andrade, na que lle di: con singular deleite leo tus crónicas, progreso, las reproduce siempre, como verás por los números que te enviamos. Estás bien de estilo, cada vez más sobrio, sereno y elegante. A veces encuentro que salta una remembranza de mi manera de hacer en medio de tu prosa. Y estas muestras de mi influencia literaria en tus escritos me envanecen un poco, satisfacciones de padre espiritual. Isto é dunha carta que lle escribe tamén nesa época, no 14 de decembre de 1921. No Nadal dese ano vai ser destinado ao interior do país, a Misquela, onde coincidirá con outro pontevedrés e bo amigo seu, con Benito Malvar. En febreiro do 22 será repatriado de Marrocos. Esta experiencia na Guerra de África vai marcalo fondamente e será inspiradora dunha noveliña, Soldado da Morte,
que será a súa única incursión na narrativa, hoxe aínda inédita, e de algúns escritos que verán a luz eses anos, como os artigos O Pino de Beni Asán ou O símbolo da árbore, que apareceron publicados na revista Alborada de Pontevedra en xullo do 22. Cando volta repatriada da Coruña, xa coñecemos, creo que todos a historia, na redacción del Noroeste de Coruña empeza a fraguarse o proxecto que desembocará en xullo do 22, o 25 de xullo do 22, na aparición dun novo xornal, O Galicia de Vigo, que el vai dirixir dende os primeiros números. A súa vida vira entón cara a Vigo, onde se estableceu definitivamente ata a súa morte, mais Pontevedra vai percorrer a súa vida e a súa obra até o seu último alento. Para organizar a redacción e a liña do xornal, contou coa axuda de Castelao, de Juan Bautista Andrade e de Antón Losada Dieguez, recén chegado daquela a Pontevedra. Logo irían incorporándose a este xornal que marcou un fito na historia da prensa as mellores plumas da época. A partir do 15 de setembro do 26, cando se pecha o Galicia, Valentín Paz Andrade, xa radicado en Vigo, comeza a desenvolver a súa actividade profesional como abogado, mentres que o seu achegamento ao mundo do mar e da pesca estaba en marcha, pois é cando comeza a asesorar a Sociedade de Armadores de Bouzas e a colaborar na revista Industrias Pesqueras. Por eses anos, seguimos que sigue conectado co movimento galeguista, co agrarista, e en outubro do 28 participa nun acto de aniversario da Caixa Rural de Lérez, onde adianta a súa concepción de acción política en relación co desenvolvemento económico. Na primavera do 30 fundase en Vigo o Grupo Autonomista Galego e ao longo dese ano e do seguinte mantén unha intensísima actividade política participando a carón de Castelao, de Bóveda, Álvarez Gallego, Risco, Carballo Calero, Cabanillas e tantos en numerosos mítins. Nun deles, aquí, en Pontevedra, dirá: eu non podería hoxe desprenderme dunha suxestión cautivadora a da poboación donde falo. Pontevedra remanece na fondura das miñas visións máis mozas, vivida co tío entre vós. Ao amor do río, noivo da cidade, que se deixa cinguir a cintura nunha aperta de cristal e se deixa recrevar na cantiga das ondas rumorosas, remanece nas miñas visións primeiras, abertas entre o agrarismo luxuriante das perspectivas campesiñas, onde loita ese agro valente que lanzou aos aires o clamor revolucionario do abolicionismo foral e a carón daquelas tenidas románticas onde o culto á República, cando a República era un soño, adquiría unción de rito. Con esta bandeira ao vento, coa bandeira sagra da autonomía para Galicia, a loita está escomenzada e nós, pontevedreses, temos nela reservada os postos de vanguarda, que son os postos de honra. Participa tamén na elaboración do anteproxecto de Estatuto de Galicia e preséntase como candidato a deputado nas Cortes Constituíntes nas eleccións de xuño de 31, a carón de Castelao e Ramón Cabanillas. No Nadal dese ano fica constituído en Pontevedra o Partido Galeguista e Paz Andrade formará parte do Consello Executivo dese partido, polo que as reunións e o intercambio epistolar con Alexandre Bóveda e os outros membros do Consello serían constantes. Pouco antes, o 3 de setembro de 1930, morrera, no mellor da súa vida, Juan Bautista Andrade, deixando o seu sobriño orfo do seu alente o Consello Cotián. A tarde do enterro foi o 4 de setembro. Para min, dinos, unha das xornadas máis feridoras de cantas teña vivido. Eu non acababa de perder somente o único irmán da miña nai, xa difunta de longos anos, o que en realidade perdera era o primeiro mestre, tanto nas loitas da vida como na apertura dos horizontes do espírito, no sentimento da terra e na forxa da cultura. Foi o propio Paz Andrade quen se ocupou da edición do derradeiro poemario dun dos poetas da Fillagosa, Diana de Gaita, que veo a luz no mesmo ano da súa morte e, segundo Paz Andrade, matinaba nese momento noutro libro en galego que se titularía Cantarelas, pero foi xusto cando o fío da súa vida se tronzou. Pasou o tempo, veo a guerra e logo os desterros e a perda de tantos amigos, uns represaliados e outros, moitísimos, exiliados. Nos anos 40, e xa casado con Pilar Rodríguez Prada e cun fillo, céntrase na actividade no bufete, na revista Industrias Pesqueras, na que asume a dirección. Pero un feito trascendental na súa vida
e na súa obra serán as viaxes que na década dos 50, se falou esta mañá desto, varias veces realiza a América Latina. Vai ser escollido, como xa se falou, pola FAO para impartir varios cursos de economía pesqueira en Chile, México e Bogotá, e isto foi a proposta de un pontevedrés, un ilustrísimo pontevedrés, o seu amigo Viviano Fernández Osorio Tafal, que naquel momento era o director regional da FAO para América Latina. Las lecciones... En 1991 va a escribir a Osorio Tafal las lecciones magistrales de Valentín en Valparaíso, en Chile, foron publicadas pola FAO e este libro, prologado por min, a pesar de que transcurriron 36 anos, aínda segue sendo de utilidade. Isto dio no 91 e refírese a principios de economía pesquera. Este libro vai ser o primeiro traballo sobre este tema en castelán e no prólogo destaca Osorio Tafal a zona que estaba acadando Paz Andrade no eido da pesca en América Latina. Logo das 3 ocasións en que traballaron xuntos, como decía, en Chile, en México e en Bogotá, volveron coincidir en 1957 en Bos Aires, con motivo do 50anario do Centro Galego, o 50 aniversario do Centro Galego, onde Valentín foi invitado de honra. Esta é unha carta que aparece publicada en Opinión Galega en Bos Aires, onde dá as gracias por unha das actividades que tivera no Centro Pontevedrés de Bos Aires. Pódese seguir a crónica da amizade de Paz Andrade e Osorio Tafal gracias á correspondencia que se conserva entre os dous. A análise deste epistolario xa daría para un extenso traballo. En el, Paz Andrade insiste, como tantas veces, para que o seu amigo volte á terra, sobre todo a partir de 1977, está unha foto dun dos actos da AGUEA en Bos Aires. No 77, como vos decía, escríbelle dende Vigo: querido Viviano, estamos en vísperas de constituir unha Xunta de Galicia como organismo preautonómico. Tanto Blanco Amor como yo hemos considerado esta mañana la falta que tú harías en Galicia en estos momentos. En agosto do 68, xa Paz Andrade o animara a vir a volver á terra aproveitando a mellora do clima político, dixéralle, pero Osorio Tafal rexeitara esta posibilidade. A menos que se produzcan cambios esenciales en la estructura del régimen, yo no volveré a pisar el suelo español. Isto dunha carta do ano 68. Como unha vez comenté con Blanco Amor, Franco puede habernos perdonado, pero yo no le he perdonado a Franco. Aínda que o intentaron en varias ocasións, como cando Osorio Tafal o invitou a dar unha serie de conferencias no Centro de Estudios Económicos e Sociais do Terceiro Mundo, que dirixiu a finais dos anos 70 en México, o encontro de ambos ao final non tivo lugar ata xuño do 86, cando lle entregaron a Paz Andrade o Premio Trasalba. Nese momento, anos despois, lembraría Osorio Tafal que nese momento Valentín, aínda que estaba físicamente achacoso, era un ano escaso antes da súa morte, tiña unha mente experta e unha prodixiosa memoria. Isto, acompañado dunha gran capacidade de traballo e unha rexa vontade, explicaría a extensa produción dos derradeiros anos do noso autor. Pero voltemos atrás no tempo. No Nadal do 61, fronte á súa casa natal de Lérez, e cando acudía ao enterro da súa curmá Lola Andrade, sofre un grave accidente de tráfico que o manterá apartado da súa actividade máis de 3 meses. Parte deles no Sanatorio Domínguez de Pontevedra. Foi operado polo doutor Miguel Domínguez e atendido tamén polo internista Crescencio González. Eu, que xa non era eu, escribirá, e xa me tiña que mostrar a min mesmo, puxenme a loitar coa morte, sabendo quen tiña diante. E é verdade, porque xa se enfrontaron a atentado en Vigo no ano 32, no que recibira varios disparos, e a outro ataque cando estaba desterrado en Berín. Esta experiencia no sanatorio será reflectida no seu poema Veño da morte, que publicaría anos despois no seu poemario 100 chaves de sombra. Aínda neste trance, ten folgos para escribir a tantos amigos cos que mantén un continuo contacto epistolar. Poucos días despois do accidente, o 16 de xaneiro do 62, escribe a Isaac Díaz Pardo, que daquela atopábase en Madalena: volvo da morte outra vez, Isaac, e desta parece que reflotarei. Que sino é este meu tan carregado de dor? Non quero cavilar hoxe para non amargurar o voso ancello, que tanto agradezo. Isaac estaba escribindo, sabían ali que pasar algo, pero non sabían ben da gravidade do accidente. Dille, escribo a Pepe Núñez Búa e narro ali o que pasou. Son as primeiras cartas que escribo con moito esforzo.
Temo, dende a presión dos xesos e as férulas, non só pola miña recuperación, senón pola saúde de Pilar, que ocupa outra cama no mesmo cuarto. Agardo que todo evolucionará ben. Ademais, o agobio das visitas que constituíron un xubileo afogador para os poucos alentos dun doente, hoxe amainaron algo, logo de 24 días, e aproveito para contestar a túa carta que recibín aquí onte con outra de Seoane Maruxa, e que máis adiante contestarei. Tras este duro golpe para a súa saúde, vai recuperándose aos poucos a vida profesional, tanto no seu bufete de abogado como en Pescanova. Revisando a correspondencia neses meses que se atopaba doente no sanatorio e logo na casa, sobrancea outra actividade na que nunca descansa, o alento e o apoio aos amigos da Lenmar nas súas actividades artísticas e literarias. Tanto anima Artura Souto a Blanco Amor para que volvan a Galicia, como se preocupa da última exposición de Laxeiro en Madrid, en xeral insistindo con todos para que rematen o exilio e se radiquen de novo na terra. Nunha carta a Colmeiro, escrita dende o Sanatorio Domínguez, dille: volveron chegar novas de Souto, parece que agora sexa certo que retorna á terra. Quéixase de crises nerviosas que obrigan a non estar só. En marzo fai unha exposición en México, para tomar o barco en abril, según di. Tamén vai vir Xavier Bóveda e coido que Blanco Amor. No mes de San Xoán tamén chegará Daniel Calzado, según carta que teño á vista. El estaba mal, pero, como vemos, sigue escribindo e a correspondencia é realmente copiosa neses meses. A presenza de Pontevedra detéctase tamén como pano de fondo dun dos seus traballos máis singulares. No verán de 1966, e desto van falar especialistas no tema o sábado, pero quería citar que como xurdiu a súa obra La Anunciación de Valle Inclán. No 66 volveu ser convidado polo Centro Galego de Bosaires a participar nas xornadas nas que se conmemoraba o centenario do nacemento de Valle, e el que guardaba na súa biblioteca todo o que se publicaba naquelas anos sobre a vida e a obra do autor, mesmo tiña unha carta que lle escribira Valle Inclán en 1925, decidiu con todo este material que estaba aínda sin facer a reconstitución bioliteraria da súa figura, sobre todo dos seus anos pontevedreses, e puxo esa tarefa de preparar 2 conferencias para a conmemoración bonaerense que en poucos meses convertéronse en libro. En 1967 publicábase en Bosaires La Anunciación de Valle Inclán. Como indica Blanco Amor no prólogo deste libro, a intervención decisiva de Pontevedra na formación do insigne escritor galego, tanto en oportunidade como en calado, queda ben demostrado con esta obra. Outro aspecto que non quero deixar de subliñar é a vinculación de Paz Andrade ao Museo de Pontevedra e as súas iniciativas. A máis dunha relación sostida cos seus patróns e colaboradores, participou en múltiples actos e presidiu a Asociación de Amigos do Museo de Pontevedra, dende a súa creación a finais de 1984 ata o seu pasamento. Foi el quen doou ao museo, entre outras cousas, os debuxos da serie As mulleres de Castelao. En 1974 escribe a Filgueira Valverde: «Póñome a che mandar estas liñas matinando en que Castelao, botando os ollos por riba do meu lombo, estáme a mirar o que escribo. E estáse a rir con aqueles ollos de cote veados na terra que o furaban todo, aínda aquelo que os demais ao mellor nin viamos. Van aí as 9 estampas publicadas en Galicia, o xornal que eu dirixín e do que Alfonso foi pouco menos que hai alma. Coido que son as únicas das ellas mulleres que es comenzara a promediar coa dos homes. Cando trazou estes rascuños de mestre, riscaba, sin duda, nas súas mellores horas de dibuixante, tanto da figura como da comedia humana. Como non quiseches que marcara pola miña conta os dibuxos, ti farás neste orde o que mellor atines, que para iso eres o director da casa». Pouco tempo despois, o 20 de xaneiro do 79, día de San Sebastián, patrón desta cidade, recibiu o premio Cidade de Pontevedra o seu labor literario por A Galecidade na obra de Guimaraes Rosa, libro que viña de ser publicado en Edicións do Castro e co que entrara como discurso na Real Academia Galega. En 1980, cando estaba a piques de cumplir 82 anos, escribe a Ramón Piñeiro: «Ando, como sabes, ás voltas coa biografía de Castelao. Primeiramente, o plan era unha ampliación do ensaio Castelao con Pontevedra ao fondo. Metido en fariña, estou a ver que se aínda teño forzas, farei
terei que facer unha biografía e non un anaco de biografía. Penso que podería titularse Castelao na luz e na sombra, mas se atopo algo mellor mudarei de pensamento. Xa levaba anos pensando na necesidade dun ensaio global sobre a vida e a obra de Castelao, unha biografía que mostrara un Castelao avivecido, latexante, auténtico, e tiña que facelo antes de que as fontes de verdade contrastábal deixaran de manar. O Castelao de Paz Andrade, como doita chamarse, saiu do prelo de Edicións do Castro en 1982 e acadou un considerable éxito de crítica e vendas. Como pode comprobarse nunha simple ollada ao seu epistolario, mentras preparaba o libro, Paz Andrade solicitou información e documentación sobre o tema a moitas dos seus amigos e antigos colaboradores. A resposta de moitas das súas peticións, como foi no caso do propio Osorio Tafall, recibiuna logo de terse publicado o libro, pero aínda tivo folgos para facer correccións e engadir algúns datos dunha segunda edición que saiu en 1986, que está aí na diapositiva, que el mismo puxo aumentada e corrixida. Esta biografía do irmán desaparecido contén elementos singularizados dunhas memorias, sobre todo nos primeiros apartados, Alborado do home, a estrela que comeza a raiolar, nos que Paz Andrade conta unha historia na que por momentos el foi copartícipe. Para moitos, Castelao na luz e na sombra foi unha súa obra magna, un libro que só Paz Andrade podía ter escrito, pois en boa parte autobiográfico. Tras loitar varios meses cunha doencia cardiovascular, finou Valentín Paz Andrade nunha clínica de Vigo a madrugada do 19 de maio de 1987, acompañado por Pilar, a súa dona, polo seu fillo Alfonso. Será enterrado no panteón familiar do cemiterio de Lérez, na súa Pontevedra natal, envolto na bandeira galega polo seu expreso desexo. Voltou entón aquí, onde descansará para sempre na doce ribeira do seu Lérez natal. Eu quixera finalizar coas súas palabras, as que escribiu nun texto de 1959 para a revista Nodales do Gremio de Mareantes de Pontevedra, nun artigo que se titula La ciudad y su destino económico, que di así: en las páginas de la historia de Pontevedra no se ha grabado un viraje de mayor relevancia que el de la renunciación a la mar. Nos referimos a la mar como destino colectivo, focalizador del trabajo de los hombres, al elemento natural bajo cuya égida económica Pontevedra se ha ungido con los resplandores de la gloria que, aunque extinguida hace siglos, siguen inspirando en nosotros evocaciones reverenciales. El alma vieja de la villa parecía tener sus raíces adherida a los peiraos de la Moureira. Se forjara en la soledad de los espacios líquidos, en las zozobras del riesgo fecundo, en las luchas y en los fervores gremiales. Y fue poco a poco perdiendo densidad y brío, a medida que el aire marinero dejaba de circular por sus venas, a medida que la economía se iba convirtiendo en metodología. El porvenir reclama otras trayectorias. El porvenir coloca a Pontevedra en el trance de replantear el problema de su destino económico. Para abordarlo seriamente será necesario abandonar querencias posicionales, encararlo con visión nueva, en la cual se valorice menos la expectativa del paternalismo y más la movilización y la disciplina de energías propias. Lo que importa, en todo caso, es la rehabilitación del espíritu colectivo. Si las venerables sombras de los viejos mareantes siguen montando su ronda en torno a nosotros, es porque su mensaje permanece vivo. Su mensaje de solidaridad, de familiarización con el riesgo, de fe en el esfuerzo propio y en las virtudes dinámicas. Nada máis, moitas gracias.